Mañá venres día 3 contaremos con música no Muíño da Alameda. Os encargados de levalo a cabo non son outros máis que os mesmos veciños. A Asociación de Veciños, os Cantares do Asma, que ten unha parte da Asociación de Veciños San Juan de Alameda, pois invitou a uns cuantos grupos. En realidad este ano non pudemos conseguir máis porque pensámoslo tarde, e moita xente estaba de vacacións, tiña programadas xa as súas cousas, non? Entonces, bueno, veñenos os de Taboada. Ao mesmo tempo aproveitamos para facer un pouco relleno, pois metemos os barrios de Chantada, tocando unhas cuantas cancións, e nosotros, os Cantares do Asma. Será benvida calquera persoa que queira chegarse ao lugar e guste da música e canto popular. Vámonos dedicar a facer eso, cancións populares, bueno, un recital por aí non moi grande, pero bueno, para que a xente, pois, a que queira ir, divertirse e pasalo ben, supoño que sí, porque vai gustar, casi seguro. Por lo menos a pouca experiencia que temos, penso que sí. Recorden, mañá venres día 3 no Muíño da Alameda. A partir das 9 algo da noite, máis ou menos, porque queríamos que fora así un poquinho máis ao escurecer.